esta rúa principal porque antes era a que contactaba con todos os povos de cercanos. Aquí temos que antigamente era unha sala de festas chamada As Delicias, ao lado da Casa dos Nenos. Aquí na antiga rúa principal vamos a recrear na Casa dos Nenos un antigo comercio de roupa para nenos e nenas e bebés, unha escena do baile. Ai, Carmela, que chove! A Santiago voy ligerito. Pois era, chamábase o baile das delicias, era o único baile que nos conocíamos para conocer os chicos e chicas e bailábanos. Antes non se dicía ligar, como se dicía? Musear, era termoso, musear, despois cando conocías a un chico, despois iba a túa casa todos os días e ti salías media hora ou 10 minutos para musear con él. E despois eras mozo, e xa despois conocían aos pais, cando te ibas a casar había que presentarle aos pais. Como se bailaba? Pois bailaban as chicas, bailábanos xuntas, a ver, mira, bailábanos así xuntas, vedes? Así. E os chavales viñan de dous en parexa e viñanos a cara a bailar. E os chavales viñanos a sacar a bailar, se che gustaban, ibas bailar con eles e se non che gustaba, pois decíalles que non. E les decían, che bailades? E ti dicías, bueno, sí. E se non querías, dicías, non nos gusta. Porque os homens eran che moi listos, querían arrimar. E nós viñeres así. Cando xa eras máis novio formal, cando xa salías máis veces con eles, pois despois deixabas de arrimar un pouquinho máis. Vou subindo montañas, cruzando valles, sempre cantando. O verde me acaricia porque a Galicia xa estou chegando. A Santiago voy, a Santiago voy, como un peregrino por el camino de la ilusión. A Santiago